Ola, bos días. Nós somos Pereixo. e Martín e imos a entrevistar a Sergio. Adelante. Hola, Onde vives? vivo na Viña. Cantos anos tes? Teño Cal é o teu xogo ou xogos favoritos? Pokémon Escarlata, FIFA 25, Minecraft, Pilla e Escondite. Cal é o teu deporte favorito? Kempo Karate e Remo. Cando é o teu cumple? O meu cumple é o 5 de decembro. Cal é a túa cor favorita? A miña cor favorita é o negro máis o vermello. Se puideras tocar un instrumento musical, cal sería? Pois sería a guitarra eléctrica ou a española. Cal é o teu ambiente favorito? E o meu ambiente favorito é Rosalías. Que queres ser de maior? Eu de maior quero ser piloto de avión. Se poderas ter un animal de mascota, cal sería? Pois, además das miñas dúas princesas, pois podría ser lobo, cobra e halcón. De todos os traballos que fixeches en editorial, cal crees que foi o que mellor fixeches? Entrevista a Naya San Pedro, e Leo Bello, entrevistadores eu e Iago Parada González. Cales son os teus amigos? Pois teño tantos que non podo dicilos todos. Cal é a túa comida favorita? A miña comida favorita é a pasta con carne picada, queso gouda e queso rallado. Sona delicioso. Se poderas ser un animal, cal serías? Os tres que dixen antes. Ata aquí a entrevista. Adeus.